Nunhas instalacións privilexiadas como as do Real Club Náutico de Sanxenxo, a Mancomunidade do Salnés presentou a 13ª edición do seu obradoiro de hostalería. A formación é unha das máis demandadas do ente comarcal e dos 400 aspirantes só 20 accederon a este obradoiro que lles permitirá adquirir profesionalidade en cociña ou sala. Estades nas mellores mans, dos mellores profesionais. Ademais, antes de empezar, levades moi pouquiño tempo, pero me comentaban que isto pinta ben, que se vos ve interés, que se vos ve implicación, que iso é tamén fundamental, porque se non seleccionamos a quen consideramos que sodes os mellores e as mellores candidatas, é porque vemos en vos unha implicación, pero ten que ter esa continuidade ao longo dos 9 meses. Non? O obradoiro conta coa financiación da Xunta de Galicia. A Administración Autonómica aporta máis de 350.000 euros para que os participantes reciban un salario á vez que se forman. Dende a Xunta destacaron o bo traballo deste obradoiro. Nos Xunta, sí, apoiamos económicamente este obradoiro de emprego con a contía de 350.000 euros, pero para que a mancomunidade reciba esa axuda da Xunta, lóxicamente ten que presentar un proxecto. E a calidade do proxecto que presentou a mancomunidade foi excelente. A propia formación dos participantes tamén se realiza nas instalacións do Real Club Náutico de Sanxenxo. O alcalde da vila destaca a importancia para o seu municipio de formar a traballadores altamente cualificados no sector da hostalería. A formación para a hostelería, para restaurantes e para bares e para locales, en definitiva, que os turistas veñen, é unha das cousas máis importantes que temos é a nosa gastronomía. Polo tanto, a gastronomía é imposible que funcione ben se a xente non é profesional. É isto que tratamos de facer, é todo eso. Esa alta cualificación queda patente nas ofertas laborais que cada ano reciben os participantes deste obradoiro. O contacto directo entre o obradoiro e as asociacións de hostaleiros dos diferentes concellos permite conseguir preto de 100 propostas laborais. Eso nos vai permitir que cando acabemos este período de formación moi intensivo podamos ter sobre a mesa pois máis de 100 ofertas laborais, como estamos seguros que vamos a ter este ano. 100 ofertas laborais para 20 alumnos, podedes elexir moito e ben. Unha das novidades deste obradoiro é o cambio na súa dirección. Carmen Germade sustitúe a Puri Ferro. A nova administradora dará continuidade ao bo traballo desenvolvido polo obradoiro de hostalería nos últimos anos.